Sí, teño un pote bello. Sí, muy No enjurrichado. concello de Moaña, houbo hosteleiro de carpintería Ribeira, dos cales lembramos. Na zona entre a Xara e o Con, os de Casqueiro, Eusebio, Calraso, José e Marcelino. En Meira, entre a zona de Xunqueira e o Latón, os de Manuel de Casás, Jesús de Casás, Casiñas, Jesús Piñeiro, Luis Rouco, Cabanelas, José Vitorio e José Otombo. En Domaio, entre o Regueiriño e o Porto, os de Luciano Casqueiro, Irmáns Ferradás, Ríos, Verdeal, Solla, Magallans, Benito Rosiña, Manuel de Lemos, Canal e o Regueiriño. Naqueles asteleiros construíase todo tipo de barcos para a pesca, transporte de mercadorías e pasase de rías. As madeiras empregadas eran carballo, pino do país, pino roso, pinotea e acacia. O carpinteiro collía os árboles con formas curvas que se adaptaran á variedade das pezas, para o cal previamente acudía aos montes na súa procura. Unha vez topada o árbore axeitado, negociaba co dono a súa compra e transportaba o árbore hasta o asteleiro. Despois contrataba os aserradores, que se encargaban de convertir os troncos en tabuas de diferentes grosores e tamaños. Así o carpinteiro podía comenzar a dar de forma as pezas a empregar. A colación era galvanizada, e o galvanizado da mesma o facían uns artesáns tamén da zona chamados claveteiros, que o facían así. Recoñían por donde encontraban todo tipo de chatarra que fora de zinc, tales como caldeiros, tinas, tubos e latas. Metían todo dentro dun xabeso grande e poñían o lume e o fundían todo. Previamente os clavos tamén os metían noutro graveso cun ácido para sacarles o óxido e a grasa. E despois metíanos no zinc fundido, sacábanos de novo e os puñan enriba dunha plancha de ferro. E cunha vasoura mollada en auga fría, os espallaban para que non se pegaran e tamén para darlle o temple preciso para que non se doblaran ou empregalos. Este proceso facíase para proteger os clavos da salitre do mar, previndo o seu desgaste e rotura. O nome das pezas empregadas na construcción dun barco son quilla, sobrequilla, roda ou pinchón de proa, contrarroda, pinchón de popa, codaste, rabo de galo, cuadernas, barengas, picas, ponte de hélice, cintas, contracintas, cordas, contracordas, palmasares, baos, tablado de cuberta, brazolas, escotillas, cintóns, varadeiros, banzos de aperadura, banzos de revestimento de costado, tapas, mamparas, panas e a ponte de mando. As pezas que compoñen a parte superior do barco, chamada de varamorta, son barrasanetes, cintas, contracintas, falquillas, tapas, entablillado, cornamuzas e escobéns. Todas estas pezas que acabo de nombrar eran feitas unha a unha polo carpinteiro. Na actualidade, as novas técnicas e materiais tales como o poliéster, fibra de carbono e outros provocaron o declive da construcción de barcos de madeira e por tal motivo tamén o peche de case a totalidade dos asteleiros
Na actualidade só quedan en activo dous ou tres. É unha mágoa que se perde esta profesión pola súa gran variedade de pezas empregadas, debido a que cada barco é unha obra de arte e non leva ningunha peza igual a outra. Así mesmo, coa desaparición desta profesión, tamén hai que engadir a de Cadafate, que se encargaba da estanquedade dos barcos. Do mesmo xeito, tamén os ferreiros están a desaparecer, dado que a súa actividade principal era de confeccionar as múltiples pezas de ferro, tales como barandas, gateras, pernos de calzo de motor, agullas de timón e outros. Xa nunca queren os bois hai pasar polo teu muiño. Que cando vamos chegando hai cortar por outro camiño. Moendo, moe que moe, moendo, moe que moe, unha mañan desiada. Moendo, moe que moe, moendo, moe que moe, e esa sí que muiñada.